Sánchez. Bo día a todas e a todos, moitísimas grazas, Uxío, como presidente da Mancomunidade, pois por convidar a Deputación de Pontevedra para estar hoxe neste momento tan importante, neste momento de 30 anos do aniversario. Sempre que falamos de montes, falamos de riqueza forestal, falamos de medio ambiente, por suposto, pero eu penso que é moi importante lembrar a todas as persoas que dedicaron tantísimo tempo a estes montes. Persoas que dedicaron con moitísima xenerosidade toda a súa vida para poder ter este patrimonio natural que temos, que é realmente importante. Creo que hoxe compre rendirlles unha homenaxe a todos os que tiveron unha visión de futuro con estes montes e a todos os que hoxe tedes esa visión tamén de futuro coa fundación destos Montes de Vigo 2046. Creo que é realmente importante. Os montes, como todos sabemos, regulan a auga, captan o carbono, conservan a biodiversidade, protexen o solo, crean zoas, espacios pois de lecer e tamén fan que a cidade sexa máis habitable. Creo que o lema é realmente importante porque co cuidado do monte o que estamos a facer é unha cidade máis habitable, é unha coordinación, é un cuidado de toda a cidade de Vigo e toda a nosa contorna. Estamos a falar de moitísima xente, só na cidade de Vigo 300.000 persoas. Creo que hai que tenelo en conta. Eu atopeime estes anos con comuneiros, con xente que vive o monte, que o traballa, descubrín persoas que falan pouco, pero que fan moitísimo. E creo que iso é unha referencia realmente importante. A miña última experiencia foi na Madroa, co presidente, co compañeiros dos Montes de Teis, intentando loitar contra a acacia, contra a invasión da acacia e traballando para replantar especies autóctonas. O día foi o mellor. Chovía, chuzos de punta, ata Sarabia. Cheguei á miña casa completamente chea de auga empapada, pero descubrín o que creo que é preciso, que reclamáis moitísimo, que xa falamos, Uxío. Descubrín que para os montes se necesita traballo, se necesita tempo, se necesita moitísimo coñecemento e tamén moitísimos recursos. E iso é preciso que todos o sepamos. Eu son comuneira de corazón, teño que dicilo. Podes contar comigo, Uxío, creo que falo en nome da Deputación de Pontevedra. Creo que é importante facer ese pacto polo noso monte. Creo que realmente é moi importante. Cando se fala de un Vigo verde, estamos a falar disto. Estamos a falar de montes periurbanos. Tamén se pode falar de plantar árbores na zona urbana, por suposto. Todo é compatible. Pero a identidade de Vigo non é só o casco vello, non é só a ría, son estes montes periurbanos que tanto fixeron por Vigo e tanto queda todavía aínda por facer. Así que eu quero darlle as grazas a todos os comuneiros e comuneiras que traballaron tantísimo polo noso monte. Quero darvos os parabéns por estos 30 anos de aniversario. Quero darlles as grazas a todas as comunidades que fixeron posible a fundación, que disfrutemos deste día maravilloso. Moitísimas grazas a todos.